Hola, hola, hola.
Boas tardes, noites a todos e a todas. Vamos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal do Concello de Carballo previsto para o 26 de xaneiro deste ano. Na parte resolutiva, o punto número 1 é a acta da sesión anterior, a aprobación da mesma. Entendo, non sei se os grupos queren manifestar algo. Nada, vale, que non te vía, perdón. Pois enténdese daquela aprobado o punto número 1 por unanimidade. O punto número 2 é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2026 da Deputación Provincial de A Coruña. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do martes 26 de xaneiro do 2026 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde contida no expediente referenciado, cuya parte expositiva se transcribe. O Pleno da Deputación Provincial da Coruña, con data 28 de novembro de 2025, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS-Plus 2026, que se destina aos 93 concellos da provincia, asignando a este concello a seguinte cantidade: a chega provincial do ano 2026, 924.848,53 euros, a chega provincial 2025, 980.899,96 euros, facendo un total do POS-Plus 2026 de 1.905.748,49 euros. O Concello de Carballo, neste caso, polo anteriormente exposto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e 4 abstencións dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular e do Partido Socialista, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. 1. Participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS-Plus 2026 da Deputación da Coruña, e solicitar a aplicación de achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial do ano 2026 e con cargo á achega provincial do 2025. Financiamento de gastos correntes que se devengan no exercicio 2026. Hai unha achega provincial do 2026 aplicada a financiamento de gastos correntes por importe de 924.848,53 e hai unha achega provincial do 2025 aplicado ao financiamento de gastos correntes por 980.899. Como dixen, un subtotal dedicado ao gasto corrente de 1.905.748,49. No 2, aprobar o Plan Complementario do ano 2026, no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. A denominación do investimento neste caso é a mellora na rede de abastecemento e saneamento en Agrela, parroquia de Carballo, por un total de 572.066,72 euros. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos incluídos no POS-Plus 2026. Por parte dos grupos, o Partido Socialista. Sí, boa tarde. En primeiro lugar, quería disculparme co señor alcalde e co señor Lorenzo por non poder asistir ou non asistir o venres á xunta de voceiros, como é habitual, sempre antes deste pleno. Ben, en canto ao punto da orden do día, dentro do noso grupo estivemos dando varias voltas, tuven algunhas dúbidas por que destinar tantos cartos ou tanta cantidade de cartos a gasto corrente, pero logo de ler o informe de intervención quedou absolutamente claro a raíz ou como consecuencia dos fondos europeos, non? Que están aprobados e que van a chegar, sobre todo, o desembolso que hai que facer nas dúas primeiras anualidades, según eu teño entendido, e entón hai que compensar, se sacan nos orzamentos esses cartos, hai que compensar para os gastos diarios e de personal todo o demais. Co cal, o noso voto, vamos a cambiar o sentido do voto da comisión e vamos a votar a favor deste punto. Polo Partido Popular. Ben, moi boa noite a todos. Antes de comezar, como é a primeira intervención, eu quería trasladar o noso apoio aos familiares das víctimas do accidente de tren acontecido a semana pasada. Dende o Grupo Municipal Popular, pois
queremos trasladar o pésame ás víctimas e o apoio aos familiares e tamén desexarlle a pronta recuperación a toda a xente que está aínda no hospital e todos aqueles que poidan ter algunha secuela. Simplemente comezar con iso. E nós, en canto ao punto xa, falando no punto, o Grupo Popular quere deixar claro, dende o principio, que non discutimos nunca, e así o levamos facendo dende hai anos, a necesidade de mellorar o abastecemento e o saneamento absolutamente en ningún punto do termo municipal. Entendemos que son servicios esenciais e que deben chegar a todas as familias sen excepcións. Pero dito isto, o que hoxe se trae a este pleno é un exemplo máis dun xeito de gobernar que carece duns criterios públicos, dunha planificación e, sobre todo, dunha transparencia. Sempre estamos dicindo aquí que non se conta para nada cos grupos da oposición, pero eu creo que tampouco se está a contar coa veciñanza de Carballo. E iso é algo que nos preocupa bastante. O documento que hoxe nos traen do post-2026, do post-plus, que se nos presenta, recolle máis de 1,9 millóns de euros de gasto corrente e só unha actuación de investimento. As melloras da rede de abastecemento e saneamento na Grela, como dixo agora o alcalde, por un importe de 572.000 euros. A pregunta que nós facemos, que sempre se fai aquí cando hai este tipo de documentos que se traen a aprobar a pleno, é por que esta obra e non outra? Por que se fai aquí e non noutros lugares onde hai solicitudes pendentes dende hai bastantes anos? Nós no expediente non atopamos ningún só informe que explique a prioridade de darlle a esta actuación esa prioridade fronte a outras, non? Porque nós entendemos que non hai un plan municipal de abastecemento e saneamento, non hai unha diagnose global e non hai unha orde de prioridades aprobada polo Pleno, nin tampouco coñecida pola cidadanía. O único que temos é unha decisión política que é tomada polo Goberno, pero sen criterios obxectivos que a avalen. Isto nós entendemos que é especialmente grave cando falamos dun plan provincial que, como di a propia Deputación, debe basearse en criterios de equidade territorial, planificación e xustificación técnica. E nós aquí, dende o Partido Popular, non vemos nada diso. Quero insistir, non estamos cuestionando os veciños que van a recibir esta obra, en absoluto. Non é responsabilidade deles que o Goberno do BNG decida priorizar esta actuación fronte a outras. O que cuestionamos é a forma que teñen vostedes de decidir a súa falta de transparencia e a súa arbitrariedade. Porque mentre esta obra se impulsa sen explicacións, hai zonas deste concello onde os veciños levan anos pedindo saneamento, pedindo abastecemento ou melloras básicas, están pedindo algo que non é excepcional. Son servizos básicos que cumplan coa normativa. Eles están pagando as súas tasas, están facendo as cousas como se lles pediu e seguen esperando. O Goberno municipal, como non pode ser de outro xeito, ten a obriga de explicar por que uns van primeiro e outros van despois. Teñen a obriga vostedes de presentar criterios técnicos, non decisións improvisadas. Teñen a obriga de garantir que cumprir a lei non supón quedar sempre na cola. E tamén queremos sinalar outra cuestión. O Post-Plus permite financiar investimentos, pero o Goberno decide destinar case 2 millóns de euros a gasto corrente, renunciando a aproveitar esta oportunidade para avanzar en infraestructuras estratégicas. E esa decisión tamén merece unha explicación por parte do Goberno, non por parte da interventora. Porque, ao final, o que acaba de apuntar agora a señora Vila é unha decisión política, tamén. A interventora explica cal é o motivo, cal é a xustificación que lle dá o alcalde e o Goberno, pero estamos caendo nese apuntamento que eu facía no anterior pleno, que no pleno de orzamentos, que os fondos europeos téñenos que condicionar ata certo punto. Por todo isto, pedimoslle a vostedes, ao Goberno, que deixe de actuar a golpe de improvisación e que presente un plan integral de abastecemento e saneamento, un plan que teña prioridades claras, prioridades públicas e prioridades xustificadas, un plan que dé a seguridade aos veciños
e que garanta que todos, absolutamente todos os veciños, son tratados con igualdade. Nós imos a manter esta liña, imos a manter esa posición responsable, pero tamén firme, porque a boa xestión non consiste en repartir obras sen criterio, senón en planificar, xustificar e explicar por que se fan esas obras. E hoxe, lamentablemente, nada diso aparece neste expediente. De momento, nada máis, nos anunciamos que nos imos a abster en este punto. Sí, empezando primeiro polas disculpas, non fan falta disculpas, lóxicamente, que xa habían sido transmitidas pola voceira do Partido Socialista, pois sabemos que por motivos totalmente justificados, nada que disculpar. En segundo lugar, lóxicamente, reiterar e sumarnos a ese traslado de pésame e apoio ás familias dos falecidos e a todos os feridos no tráxico accidente acontecido ferroviario, acontecido non só en Andalucía, senón tamén, bueno, Extremadura, senón tamén en Cataluña esta fin de semana. Reiteralo, porque xa agardamos, eu creo que todos os grupos e tamén os propios traballadores do Concello, un minuto de silencio por ese accidente. Entrando xa no manifestado polos diferentes grupos, vamos a ver, efectivamente, destinase unha parte importante do POS a gasto corrente precisamente para liberar fondos propios para poder incrementar o capítulo 6, que é o de inversións. E precisamente inversións é algo que caracteriza a capacidade, o pulmón inversor deste Concello, ben refrendado polos orzamentos que acabamos de aprobar, que son os máis altos da nosa historia e, desde logo, os máis potentes en canto a inversións. Por lo tanto, creo que aí xa quedaría perfectamente xustificado. En segundo lugar, xa centrándome un pouco no manifestado polo voceiro do Partido Popular, eu creo que os criterios que se siguen a hora de elixir as obras que se inclúen neste post-plus ou nas achegas da Diputación, o criterio é moi simple, que é utilizar eses cartos para dotar o máximo número de veciños e veciñas do noso Concello de servizos que son básicos e dos que carecen. Concretamente, a obra prevista como é a da Grela, nese post complementario, vai beneficiar a máis de 100 persoas, que son moitas familias desa zona. E vai nas a dotar dun servicio básico do que, insisto, carecen neste momento. Hai que tamén aquí poñer, claro, as cousas hai que poñerlas un pouco en contexto. Fálase de que non hai unha planificación, pero é que, dende que o BNG goberna neste Concello, o saneamento e o abastecemento foi unha prioridade absoluta da acción de goberno, ata o punto que neste momento superamos máis do 90% do noso territorio que está coberto o saneamento e o abastecemento. E o que queda, as zonas que quedan, lóxicamente, que sempre quedan e que é necesario completar, porque todos e todas as veciñas teñen dereito a estes servizos básicos, as zonas que quedan son precisamente porque técnicamente son as máis complexas. Eu creo que é de todos coñecido, así se manifestan nos diferentes consellos parroquiais cando se presentan plans e proxectos de abastecemento. Moitas veces hai que facer os cartos non estrican, dicían na miña casa, é verdade. Por lo tanto, o que hai que facer é intentar beneficiar o máximo número de veciños e veciñas co orzamento do que se dispón. E ese é o noso criterio, esa é a nosa planificación. A planificación co abastecemento e o saneamento en Carballo está en cotas altísimas en comparación con outros concellos da Redonda ou de todo o país. E o peor, e o que fai máis grave determinadas afirmacións, é que este saneamento, este abastecemento, estes servizos básicos foron financiados con fondos propios do Concello, sen contar con aportacións de outras administracións. E o peor é que cando se solicitaron determinada colaboración de outras administracións, contamos, por exemplo, coa Diputación, é certo que colaboran activamente, pero, sin embargo, a Xunta, para o saneamento, concretamente para o saneamento á costa, solicitámoslle e anunciou a propia Xunta un proxecto por ano 2020 e ainda estamos esperando por ele. Daquela, eu creo que o traballo feito durante estes anos amosa que sí que hai planificación, sí que hai un criterio, e, lóxicamente, hai que seguir a traballar para completar o que sería o que falta de saneamento e de saneamento de servizos básicos. É no que estamos.
Non sei se queren manifestar algo máis sobre o Partido Socialista. Non sei se o Partido Popular quere manifestar algo máis. Sí, eu simplemente remitirme ao documento asinado por vostede, señor alcalde. Neste documento, que é a memoria do plan, no párrafo que pon criterios de selección, di que no momento de seleccionar os tipos de obra a incluir no presente plan, tivose en conta a ampliación da rede de saneamento de augas residuais e de abastecemento de auga en determinados lugares do Concello por ser criterios recollidos na enquisa de infraestructuras e equipamento local. Mais é importante resaltar que, alén deses criterios de selección, tamén se tiveron en conta as propostas da veciñanza residente nestas zonas concretas con carencias en servicios básicos como saneamento e abastecemento e o volume de poboación que se beneficiaría desas actuacións. Eu entendo que este párrafo, tal e como está escrito aquí, poderíase copiar e pegar para calquera outro tipo de actuacións. Por lo tanto, para nós sigue sin estar xustificado o criterio de adxudicación desta obra. Evidentemente, os cartos non estrican, pero se non se executa o que se orzamenta, pois temos un problema claro, non? E despois, en canto aos fondos propios do Concello, vostede xa ratificou sobre da marcha, non? Porque di que todas esas obras se fixeron con fondos propios do Concello, non. A Diputación tamén está, aquí temos un exemplo, que a Diputación tamén está colaborando. Pero tamén lle vou a decir unha cousa. Carballo está disfrutando dunha infraestructura que supuxo 6 millóns de euros en obras de prevención contra as inundacións que ningún Concello de Galicia está disfrutando. E días como hoxe amosan a necesidade desa infraestructura. Se Augas de Galicia inviste 6 millóns de euros en Carballo en esa actuación, evidentemente haberá que pedir proporcionalidade para o resto dos concellos. Eu entendo que é moi fácil sempre poñer en riba da mesa o que deixan de facer os demais, pero eu aquí estou como voceiro do Grupo Municipal e estou para fiscalizar a actuación do seu goberno. E eu o que digo é que hai que escoitar a todos os veciños por igual. E o que decimos é, e con isto xa pecho a intervención, que gustaríanos ter en riba da mesa unha planificación e uns criterios obxectivos e non nós, o Grupo Popular, senón que nos gustaría que os veciños, cada vez que se fala con eles, se lle xustifique de algún xeito ou que se lle dé de algún xeito un prazo ou unha planificación de saber cando van a dispoñer do saneamento ou do abastecemento, porque hai algúns sitios onde teñen unha cousa e non teñen a outra. Simplemente iso, e creo que isto non estou dicindo nada que non sexa lóxico e coherente e que sexa unha reivindicación xusta para tratar a todos os veciños de Carballo por igual. Para cerrar o debate, simplemente por lo que vostede acaba de dicir, o criterio está claro, vostede mesmo dixo, volumen de poboación, é un dos criterios que se segue, é o que se segue no caso da Grela. Non sei se os veciños da Grela estaban de acordo en que se non é un criterio suficientemente bo para dotalos dun servicio básico do que carecen. En canto ás aportacións de outras administracións, claro, aquí estamos falando de abastecemento e saneamento. Se falamos do aportado pola Xunta de Galicia por Augas de Galiza para o caso das inundacións, aí tamén terei outro criterio, que é o ter feitos os deberes. Non todas as zonas inundables de Galiza, non todos os concellos fixeron os deberes para poder acceder a esa aportación. En todo caso, queda claro o posicionamento dos grupos. Polo tanto, queda aprobado o punto número 2, neste caso, cos votos a favor do grupo, 12 votos a favor do BNG, 2 do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Pasamos ao punto número 3, a adxudicación do contrato de Administración de Servizos de Axuda no Fogar no Concello de Carballo. Aquí, con carácter previo, simplemente anunciar que hai un erro material e onde pon Protección Xeriátrica 2025 SL, debería constar Protección Xeriátrica 2005 SL, erro que xa foi subsanado, neste caso, polos servizos de Secretaría. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do martes 20 de xaneiro do ano 2026 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do Concello Delegado de Contratación, Mocidade, Feiras e Mercados
contida no expediente referenciado, cuya parte expositiva se transcribe. Por acordo plenario do 19 do 6 do ano 2025, aprobouse o expediente de contratación para a adxudicación do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Carballo mediante procedimento aberto con prioridade de criterios de adxudicación, tramitación ordinaria e suxeito a regulación armonizada. Hai que recordar que o obxecto do contrato será a atención ás persoas ou familias nos seus domicilios para facilitar o seu desenvolvemento persoal e a permanencia na súa contorna habitual, desde unha perspectiva integral e normalizadora, especialmente no caso daquelas persoas que teñan limitada a súa autonomía ou outras situacións de risco social para as que resulte un recurso idóneo. Consta no expediente o informe favorable de fiscalización previo á adxudicación. María del Carmen Vilablanco, concellera do Grupo Municipal do Partido Socialista PSOE, de Galicia PSOE, comenta a posibilidade de incluir nos pregos de cara ao futuro a exixencia dun vehículo para poder prestar o servizo aos usuarios de fora do casco urbano. María del Carmen Unes García, concellera do Grupo Municipal do BNG, contesta que os pregos inclúen o pago de kilometraxe. Ramón Varela Rodríguez, concellero do Grupo Municipal do BNG, comenta que a posibilidade de exixir un vehículo é moi forzada, pois suporía unha inxerencia na organización interna da empresa. Por lo anteriormente exposto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG e 4 abstencións dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular e do PSOE, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Adxudicar o contrato administrativo de servizos suxeito a regulación armonizada a Servizo de Axuda no Fogar no Concello de Carballo a favor da Unión Temporal de Empresas formada polas mercantiles Protección Xeriátrica 2005 SL, dicir que o prezo de adxudicación, o prezo hora sería de 25,60 euros sen IBE, inclúense servizos complementarios, neste caso servizos de fisioterapia, podoloxía, asistencia psicolóxica, servizos de salón e peiteado, camas articuladas, guindastes de mobilidade persoal, colchóns antiescaras, cadeiras de ducha e baño e outras axudas. O prazo de execución do servizo será de 2 anos, contado a partir do día seguinte á formalización do contrato, do documento administrativo, e prorrogable antes da súa finalización por 3 anos máis, mediante prórrogas anuais, sen que a duración total do contrato, incluídas as prórrogas, pode exceder de 5 anos. Por parte dos grupos, ou por parte do Partido Socialista, por favor. Sí, en primeiro lugar, congratulámonos que neste caso unha UTE, que haxa empresas que se animen a contratar co noso Concello, consideren que poden cumplir o prego, porque ademais a axuda a domicilio todos sabemos que é unha absoluta necesidade que están tendo os concellos cara a súa población, entre outras cousas, pois pola cada vez máis dependencia, porque tamén cada vez tamén vivimos máis, e daquela todo iso ten que nos congratular en ese sentido. Nos vamos a absternos, mantemos o sentido do voto da Comisión, porque entendemos que é unha cuestión técnica. Hai un informe favorable de adxudicación, co cal cumplíronse todos os criterios que forman parte da mesa de contratación dos distintos sobres e, ademais, forman parte da mesma, neste caso, a señora interventora e a señora secretaria do noso Concello, e non temos moito máis que añadir, simplemente, parabéns a esta UTE e que teña augurarlle un bo tramo, un bo futuro, porque vai a significar que vai a poder rematar o contrato, que non é a experiencia tamén nos leva a pensar en algunha outra empresa que se tuvo que dar de baixa por non ser capaz de facerlle frente ao mesmo. Gracias. Por parte do voceiro do Partido Popular. Gracias, alcalde. Toca falar dun dos contratos máis importantes deste Concello. Non é un expediente máis, evidentemente, non estamos a decidir como se vai a prestar un servicio esencial, o servicio de axuda no fogar, que chega a centos de persoas maiores, dependentes e familias vulnerables de Carballo. O propio prego recoñece que o SAF é un servicio esencial que se presta todos os días do ano, que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida, favorecer a autonomía, evitar a institucionalización, apoiar as familias e previr a exclusión. Sobre o papel, o modelo é impecable. O catálogo de prestacións é amplísimo. Atención persoal, doméstica,
psicosocial, educativa, técnica, teleasistencia, apoio ás familias coidadoras, etc. O problema, en este caso, non é o que se escribe. En este caso, o problema é o que se fai. Porque mentres aprobamos un contrato, un dos máis cuantiosos que se aproban en este Concello, máis de 11 millóns de euros, seguimos tendo traballadoras que denuncian precariedade, sobrecarga e falla de protección. Seguimos tendo listas de espera das que non se dan datos claros. E vimos como, ante unha alerta sanitaria por hepatite A, as traballadoras quedaron nun limbo entre o Sergas, a Mutua e a empresa, sen que o Concello tivese un protocolo claro nin un control efectivo desa situación. Se non protexemos ás profesionais que coidan, tampouco estamos protexendo as persoas usuarias. E iso, nun servicio esencial como é este, é absolutamente inaceptable. Este prego fala moito de coordinación, de informes mensuais, de comunicación de incidencias, pero a realidade demostrou que cando de verdade hai un problema serio, o sistema non funciona como debería. E iso é responsabilidade do goberno municipal, non só da empresa. Hai outra cuestión que non podemos ignorar. En Carballo temos un modelo mixto. Unha parte do SAF é prestado por persoal municipal e a outra parte, maioritaria, por unha empresa privada. E isto faise gobernando o BNG. Un BNG que leva anos construindo un discurso de demonización da privatización, identificando externalización con peor calidade de servizo. Pero nós, no Partido Popular, non imos a caer nese simplismo. Nós non imos demonizar a externalización. Sabemos e somos conscientes de que hai servicios que se poden prestar con medios propios e outros que se poden xestionar a través de empresas. Iso sí, sempre que haxa un control, unha supervisión e unhas garantías. Pero o que non é serio é manter un discurso en contra da privatización mentre se licitan contratos millonarios a empresas privadas sen reforzar o control público, sen mellorar as condicións das traballadoras e sen garantir indicadores claros de calidade. Se externalizas, tes que exixir. Tes que fixar obxectivos medibles, tempos máximos de espera para acceder ao servizo, ratios de persoal, estabilidade laboral, formación en riscos sanitarios, protocolos claros ante alertas como a que vivimos xa. En este prego hai moita letra, pero hai moi pouca concreción en eses factores. Tampouco vemos unha aposta decidida por mellorar as condicións das traballadoras. Fálase de rotación máxima de auxiliares, de coordinación, de informes, pero non se vincula a adxudicación a melloras reais en estabilidade, en xornada e en conciliación. E despois sorpréndenos que haxa descontento nas traballadoras, que haxa denuncias e que haxa unha sensación de abandono. Este contrato é unha oportunidade perdida para facer as cousas de outra maneira, para ligar o incremento económico á mellor calidade, a máis transparencia, a máis protección ás traballadoras e ás persoas usuarias, para fixar indicadores claros e para reforzar o papel do Concello como garante do servizo, non como mero pagador. E isto non só ocorre co contrato do SAF, ocorre con máis contratos de externalización de servicios deste Concello, contratos moi importantes. Nós queremos dicilo con claridade. O Servizo de Axuda no Fogar é unha peza central do modelo de benestar que todos queremos ou deberíamos de querer para Carballo. E quen aspira a gobernar este Concello, e nós aspiramos a facelo, ten que tomarse isto moi en serio. Non abonda con gastar máis, hai que xestionar mellor, hai que exixir máis e hai que protexer máis. Hoxe axudicamos este contrato e con el o Goberno ten a oportunidade de demostrar que aprendeu algo do que pasou co SAF en Carballo nos últimos anos. Nós estaremos vixiantes, defendendo as traballadoras, as persoas usuarias e a idea de que un servizo esencial non pode depender da improvisación. Carballo merece un modelo de coidados á altura da súa xente e ese modelo construíse con recursos, sí, pero tamén con rigor, coherencia e responsabilidade.
Eu quería que se nos aclarase, si teñen a ben, unha incongruencia que vimos estes días, non? Unha incoherencia que escoitamos estes días. Por un lado, nos preguntamos aquí, en pleno, hai uns meses, cal era o motivo polo que... non preguntamos cal era o motivo, preguntamos se a empresa tiña intención de prorrogar, a empresa saínte estou falando, de prorrogar ese contrato ao que tiña posibilidade, se non me equivoco, a 2 anos máis, non? Nós entendemos que por motivos económicos esa empresa decide non seguir co contrato e, pola contra, presentarse a esta nova licitación, que tamén así foi, non? Que se presentou, entendemos que para intentar aspirar a ter mellores condicións económicas. O que nos choca é que podemos ler na prensa estes días que foi precisamente o Concello, ou eso din, que foi o Concello que non quixo prorrogar porque non se cumplían as condicións do servicio que se tiña que prestar. A nos gustaríasenos que se nos aclarase esa circunstancia, porque aquí díxose que era a empresa a que non quixo prorrogar e agora están intentando vender que foi precisamente o Concello que non quería seguir con esas condicións. E despois preguntar, unha pregunta obvia, non? Si se está dando un servicio de calidade, se vostedes consideran que se está dando un servicio de calidade a todos os usuarios, non? Porque hai dous tipos de atención. Hai un servizo propio do Concello, con unhas traballadoras propias do Concello, con unhas condicións laborais e con unhas condicións de traballo, e outra que é o servicio da concesionaria. Nós non poñemos en dúbida de que tanto nun caso como noutro hai profesionais que están á altura das circunstancias, pero nós tamén queremos saber se se vela polo cumprimento de igual xeito se un usuario está atendido polo servicio estrictamente municipal ou polo servicio externalizado. Nós manifestamos que vamos a manter o voto da comisión na abstención e de momento nada máis. Gracias. Polo BNG, entendo que quere falar a concelleira de Servicios Sociais. Vale. Perdón. Primeiro, preguntarlle, señor Lorenzo, se leu o prego de contratación. Pois eu considero que certas afirmacións que fixo en canto á precariedade laboral, evidentemente, creo que se cambiou bastante e os riscos. Inclúense valoración de riscos psicosociales, protocolos de acoso, melloras nas condicións contractuales das traballadoras, ampliación das xornadas. Creo que son bastantes cousas a ter en conta e son precisamente demandas, recollendo demandas que as propias traballadoras da empresa nos fixeron ao Concello, que se tiveron en conta a hora de redactar os pregos. En canto... Vou a responder preguntas. En canto ao tema de non renovar o contrato, de non prorrogar, foron as dúas circunstancias. Por unha banda, o Concello non asumiu que a empresa solicitara un incremento de prezos porque no anterior prego non aparecía así recollido, co cal foi un pouco 50-50. Nin eles quixeron seguir, nin nós tampouco. Este contrato é un contrato que vai a rexir os 5 próximos anos no servicio de axuda a domicilio. Dixáronse moitas cousas, deixáronse moitas cousas no aire, falase dun servicio de calidade, falase de mellorar o servicio, pero tamén non se falou de financiación. Un servicio tamén ten que estar financiado e os concellos estamos financiando o servicio de axuda a domicilio cando a propia lei nos di que precisamente os concellos non somos quen temos que financialo. Non sei se sabe, a lei de dependencia financiase con 3 patas. Unha, o goberno do Estado, outra, o goberno autonómico e outra, as persoas usuarias. En ningún momento se fala dos concellos. Os servizos de calidade necesitan tamén unha financiación de calidade. Moitas veces decimos afirmacións cando non temos toda a información ao respecto. Vostede falaba do caso da hepatite.
O caso da hepatite comunicoullo o Sergas. Esta concelleira en concreto, cando tivo coñecemento, falou con responsables do Sergas e con responsables de epidemioloxía, e que en todo momento estiven informada de todo o procedemento. En todo momento se lle comunicou a persoa responsable do sindicato en cuestión. Evidentemente, esa persoa sería quen lle tería que trasladar a información ás traballadoras, non eu, que fun a que estuve en contacto en todo momento, tanto cos servicios sanitarios como co sindicato. Este contrato, xa digo, intenta mellorar a calidade de vida das persoas dependentes, das persoas maiores e das persoas unidades familiares que o precisen. Recóllense varias tipoloxías de prestación do servicio. Por iso queremos chegar á maior parte da veciñanza. Pero creo que hai que ler e ler con comprensión, porque decir certas cousas a min canto menos, pareceme que se o liu así moi rapidiño. E volvemos, os servicios necesitan financiación. Non sei se quer referenciar algo, o Partido Socialista non quer decir nada. O Partido Popular non sei se quer decir algo o seu portavoz. Sí. Señora Ures, vostede dixo os concellos estamos financiando. En tal caso será cofinanciando. Porque é certo que hai unha desas patas que vostede dixo que está bastante coxa. E é unha pata que vostedes están defendendo a capa e espada unha e outra vez, que é o goberno do Estado, que é a que ten que poñer o 50% que lle corresponde e non o está a facer. E vostedes sábeno perfectamente, non? Pola contra, vostedes preferen, cada vez que teñen oportunidade, atacar a Xunta de Galicia, incluso cando, eu supoño que vostede tamén estará informada, eu si lín o prego, Quizáis non teño a mesma capacidade de comprensión lectora que vostede, nin os coñecementos, probablemente en este tipo de áreas, pero sí que o lín. Eu non só me remito ao que está escrito, eu acabo de decir, agora fai un momento, que é impecable a redacción do prego, pero é que unha cousa é o que se escribe e outra cousa é o que se fai. E aí é onde nós temos que estar atentos, porque o historial que ten o Servicio de Axuda no Fogar de Carballo non é bo. Eu entendo que se fai o que se pode coa mellor das intencións. Nadie está dicindo que haxa unha intención de dar un mal servicio, pero non están cumprindo cos criterios mínimos de calidade que se exixen a un servizo básico e esencial como é o servicio de axuda no fogar. A nós chegannos cada 2x3 avisos de usuarios que quedan sin atender, non hai avisos cando non chega a persoa. Eu entendo que unha parte da responsabilidade é da empresa, porque é que ten que xestionar as súas traballadoras ou traballadores, pero hai unha parte moi importante que é a de fiscalización que ten que facer o goberno, que é quen contrata ese servizo. E nós aí é onde nós queremos poñer o punto, porque é o que nos corresponde a nós, non? Eu, en canto ao financiamento, evidentemente que o gallá, que todos cumpriran ca súa parte do trato, pero que a Xunta de Galicia está a cumprir. Está a cumprir. Acabamos de coñecer agora que se acaba de asinar entre a Xunta e a FEGAMP un acordo de legislatura que incrementa a financiación, que era algo que todos estábamos pedindo, porque é algo necesario. E pedimos a Xunta, pero tamén lle pedimos ao Estado, que é o que leva anos sin cumplir ca súa parte, con ese 50% que está marcado pola lei de dependencia, que di que ten que poñer o 50%. E xa levamos 2.500 millóns de financiación pendente que se lle debe á nosa comunidade. Con iso poderíase facer moitísimo máis, non? Pero agora mesmo está encima da mesa que hai máis recursos. É un acordo firmado coa FEGAMP. A FEGAMP ten gobernos de todos os colores. Non é só que a Xunta se entenda cos alcaldes do PP. A FEGAMP está representados todos os concellos.
Eu o que lle digo é que vostedes están apoiando a un goberno que non está cumprindo e ao mesmo tempo están lle dando, digamos, pedíndolle explicacións e pedíndolle máis financiación a quen sí está a facer esforzos, non? Claro, non se pode dicir que non hai recursos, insisto no que decía antes, cando non se executan os recursos. En este caso, si se executan, xa o decía cando se fixo o debate dos orzamentos, execútase o que está contratado, o externalizado. O que depende do Concello xa falamos de outros porcentaxes de execución. Pero que agora mesmo a Xunta está incrementando a súa achega. Un acordo, como digo, avalado pola FEGAMP é que o Estado sigue sin cumplir. Eu creo que onde temos que centrar o tiro é que o Goberno Central cumpra coa súa demanda e que vostedes cumpran coa supervisión e as exigencias que ya hai que facer ás empresas que se contratan. Agora hai máis financiamento autonómico. Agora que temos un contrato millonario en riba da mesa, o que toca non é buscar culpables, o que toca é executalo e facer as cousas ben. E se non se aproveita esta oportunidade para mellorar o SAF, para protexer as traballadoras e para garantir un servizo digno ás persoas dependentes, a responsabilidade vai a ser súa, do seu goberno, porque nós entendemos que hai que ser exixentes con quen cobra estas cantidades. Eu fixen aquí unha tabla cos números que saen agora mismo unha vez que se asine ese acordo. Un acordo que ten unha vixencia de 3 anos, como saben, e se non explico eu. O precio da hora adxudicado agora mesmo, que é o que se está debatindo hoxe aquí, está en 25,60 euros máis IBE. Ben? Ata o de agora, a Xunta aportaba por hora 12 euros. Coa nova achega, en ese convenio da Xunta e da FEGAMP, incrementanse 4 euros máis por hora, a 16 euros hora en 2026, pero que o acordo fala tamén de que se subirá a 17 en 2027 e a 18 en 2028. Este contrato fala de que se darán aproximadamente unhas 85.000 horas ano de servizo. Eu fixen aquí unha tabla do aforro que vai a supoñer para Carballo este acordo da Xunta de Galicia coa FEGAMP, que é un acordo no que a Xunta pon máis financiación en riba da mesa. 2026 a 16 euros a hora, 4 euros máis por hora, con 85.000 horas. No 2026, o Concello dispoñerá de 340.000 euros máis. Non está mal. No 2027, facendo ese mesmo cálculo, pero con 17 euros a hora, con un aforro por hora de 5 euros, serán 425.000 euros. E no 2028, con 18 euros de aportación por parte da Xunta, o aforro será de 6 euros, e o aforro anual aproximado será de 510.000 euros. A min sáeme a conta de que en 3 dos 5 anos deste contrato a Xunta vai a financiar 1.275.000 euros máis en 3 anos. E haberá que saber que vai a pasar no 29 e no 30, que é obxeto deste contrato esos 2 anos máis. Eu creo que hai que exixir a quen hai que exixir, pero tamén hai que valorar cando alguén fai un esforzo. Eu creo que aquí se está facendo un esforzo importante para axudar aos concellos. Que podería ser máis? Seguramente, pero estánse dando pasos, por un lado estánse dando pasos, pero por outro nin están, nin se lle esperan. Por lo tanto, aquí vai haber entre 340.000 e 500.000 euros máis o ano de marxe para o SAF, e eu entendo que con ese alivio económico temos que mellorar. E aí é onde nós vamos a estar para exixir esas melloras e aproveitar este contrato que, como digo, sobre o papel é un bo contrato, pero veremos a ver si se vela polo cumplimento, claro. Eu creo que debemos ser un pouco responsables a hora de fazer determinadas afirmacións. Decir que o Servizo de Axuda no Fogar de Carballo non é bo
Eu non o podo compartir, eu creo que non o comparte nada deste grupo. Que é mellorable? Seguro, como a todo. É dicir, calquer servizo ten que ser mellorable. Agora, decir que non é bo, desde logo, nin o compartimos, e non o compartimos porque realmente non é certo. Non é así. Lóxicamente, o Concello, como este servizo presta a través dunha empresa, non pode, lóxicamente, entrar dentro das dinámicas laborais que atinxen única e exclusivamente a empresa e as traballadoras. Agora, a fiscalización sí, e así se fai por parte do Concello. Cando hai calquer tipo de comunicación, denuncias que son fehacientes, é dicir, que están contrastadas, lóxicamente, pídenselle explicacións á empresa. Pero, insisto, cando chegan polos cauces que teñen que chegar e cando hai reclamacións ou cando hai determinadas cuestións que van máis alá dunha comunicación verbal, porque aí, insisto, as relacións entre empresa e traballador, o Concello non pode inmiscuirse. Así se lle explicou constantemente tanto a propia empresa como as propias traballadoras. A fiscalización, por suposto que sí, é desde logo que exercemos desde o Concello. Falábase tamén agora, eu creo que hai cuestións nun servizo, eu creo que todos coincidimos en que o servizo de axuda a domicilio é un dos servizos máis importantes que ten este Concello. Eu creo que deste Concello é todos. E todos deberíamos coincidir que o SAF é un dereito dos cidadáns e dos veciños e das veciñas. E tamén deberíamos coincidir en que ten que financiarse polas administracións que a lei determina, porque senón estaríamos indo contra a propia lei. E a lei de dependencia deixa moi claro que é a Xunta e o Estado, o 50%, que nos deben financiar de xeito suficiente o servicio de axuda no fogar. Entón, falar de ou sacar peito ou poñer en valor, que se pode facer, é respetable, cada un pode dicir o que queira, por suposto, por un acordo entre a Xunta e o FEGAN que mantén un infrafinanciamento que xa é crónico polo tempo que levamos sufrindo, non parece nin responsable nin políticamente defendible se abordamos esta cuestión desde o punto de vista da administración local, é dicir, dos concellos. Calquera outra análise pode variar, pero cando se fai esa análise desde o punto de vista dos concellos, ese acordo, dende logo, non se debería sacar peito por el. Insisto, porque perpetúa ese infrafinanciamento crónico dun servizo que é básico. Estamos a falar de moitos concellos que seguen a sufrir este infrafinanciamento nun servizo que prestan, de diferentes cores políticas, tamén do Partido Popular, e, por suposto, tamén do Partido Socialista, e, por suposto, do BNG. E que o van a seguir tendo, ademais, despois deste acordo, porque sigue constituindo o servizo de axuda a domicilio tal e como está neste momento, o financiamento, un auténtico problema. Porque van ter que asumir por responsabilidade ese dereito ao que teñen dereito os veciños e as veciñas. Pero iso supón un sobrecusto que non lle corresponde asumir aos concellos. Iso creo que todos o deberemos ter claro. E non lle corresponde asumilo por lei, porque así o di a lei de dependencia. Sen entrar en que esa subida a que se facía referencia agora, que se acaba de reflexar nese acordo, non precisaba de ningún acordo. A Xunta de Galiza podía facer esa subida cando quixera, e non o fixo, ata agora. Pero si o fixo no ano 2023, cando subiu por decisión propia, sen ningún tipo de acordo na FEGAM, un 90% da aportación da Xunta ao servizo de axuda no fogar, ao pasar de 1,65 euros hora que eran no ano 2021 a 3,16 euros hora no ano 2023. É dicir, solamente en 2 anos subiu un 90% a súa aportación, sen necesidade de ningún tipo de acordo. O pase que o ano 2023 era ano de eleccións municipais, tamén hai que dicilo. E despois, falábase tamén aquí de aforro, do aforro que vai supoñer este acordo. A mí tamén me gusta facer algúns números, non tanto como o meu predecesor, pero sí que fixen algúns números. Os datos do SAF en Carballo do ano 2021 ao ano 2025 supoñen que só en 4 anos a total da aportación municipal ao SAF foi de 2.145.201,92 euros.
E iso porque a Deputación aporta o que chaman o post social. Sen o post social, o Concello nestes 4 anos tería que gastar 2.800.000 euros. Aforro, eu creo que non se pode falar, xa lle digo. Por lo tanto, non sei se o Partido Socialista ten algo máis que dicir, o Partido Popular ten algo máis que dicir, se non pasamos xa a votación. Enténdese, abstención. Enténdese, por lo tanto, que se na abstención tamén, daquela o punto número 3, apróbase cos 12 votos a favor do BNG e as abstencións do Partido Socialista e do Partido Popular. Pasamos agora ao punto número 4, bonificacións do ICIO, do IBI urbano, punto número 4, bonificacións do ICIO, do IBI urbano e dispostos de actividades económicas por fomento do emprego, concesión destas bonificacións. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do martes 20 de xaneiro de 2026 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta contida no expediente referenciado cuya parte expositiva se transcribe. Solicítanse 2 bonificacións por parte de 2 empresas, neste caso, e sen debate a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, por unanimidade dos membros, 11, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: conceder, baixo condición resolutoria de posterior cumprimento dos requisitos previstos na Ordenanza Fiscal número 4 do Concello de Carballo, a bonificación prevista na norma sobre a cota tributaria do imposto sobre construcións, instalacións e obras ás empresas que constan no expediente, referida á construción de nave industrial destinada a almacén de produtos de descanso no Parque Empresarial de Bertoa. E punto número 4, número 2, tamén o mismo, bonificación do ICIO a construción da nave industrial destinada a almacén e oficinas da empresa destinada a montaxe, instalación e mantemento de sistemas de enerxías renovables no Parque Empresarial de Bertoa. Sen debate, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, por unidade dos seus membros, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do segundo acordo, conceder, baixo condición resolutoria, a bonificación prevista. Non sei se queren manifestar algo. Simplemente congratularnos que a xente se siga animando a formar parte do noso tecido empresarial, que se veñan a instalar no noso polígono, que realmente é onde teñen que estar as empresas, e ogallá podamos seguir así en positivo moitos anos máis, e visto os requisitos previstos e comprobados non hai nada que engadir, simplemente animar a máis empresas que fagan outro tanto. Polo Partido Popular. Nos, como ven sendo habitual, en este tipo de iniciativas votamos a favor. Enténdese aprobado o punto número 4 por unanimidade de todos os presentes. O punto número 5, moción do Grupo Municipal do Partido Popular con rexistro de entrada de 14 de xaneiro para a mellora urxente da seguridade viaria en Carballo, en paso de peóns, semáforos, iluminacións e rúas en beirarrúas. Para a súa defensa tenga a palabra o portavoz do Partido Popular. Disculpen que estou un pouco espeso porque chega un botamento a... Ben, gracias, alcalde. Primeiro pedir disculpas porque dime conta hoxe que ao imprimir, non sei se lles pasou a todos, que quedou un folio en branco no medio da iniciativa, pero problemas técnicos, pero creo que se entende perfectamente e que non falta absolutamente nada. Ben, hoxe traemos a este pleno unha moción que para nós non é un trámite máis, non? É unha chamada de atención que queremos facer dende o Partido Popular seria. Unha chamada de atención seria sobre algo que Carballo leva demasiado tempo padecendo. E nós falamos de que hai unha incapacidade do Goberno municipal para garantir a seguridade viaria máis básica logo de 23 anos á fronte deste concello. Carballo non pode seguir funcionando con pasos de peóns sen pintar ou borrados, con semáforos apagados durante meses, algúns incluso anos con problemas,
con rúas que carecen de beirarrúas e con zonas moi concurridas, moi escuras, onde temos unha visibilidade a todas luces, nunca mellor dito, insuficiente. Nós non estamos falando en esta iniciativa de grandes obras nin de proxectos futuristas. Estamos falando do mínimo que se lle pode pedir a un goberno local, que manteña o que xa temos e que protexa aos veciños. E isto non o digo eu, nin o di o Partido Popular, dio a realidade. Dio a prensa, cando na hemeroteca fálase de cascadas de atropelos en Carballo. Dio a veciñanza cando alerta da falta de visibilidade. E dino tamén as liquidacións orzamentarias. Hai partidas de seguridade viaria que non se executan ano tras ano, mentre se priorizan outras actuacións que non responden ás necesidades reais da xente. E mentre isto pasa, a resposta do Goberno é dicir que como os semáforos non funcionan, igual é mellor retiralos, que flúe máis o tráfico dese xeito, e esa, ao noso entender, é unha síntese perfecta de 23 anos do seu modelo. Cando algo falla, non se arranxa, xustifícase. Cando hai un problema, non se actúa, relativizamos. E cando a realidade supera o discurso, pois cambiamos o discurso. O que propoñemos nós é serio, é realista e é perfectamente asumible polo Goberno. Pedimos un informe técnico completo dos puntos críticos que hai no noso concello. Pedimos un plan urxente de repintado de pasos de peóns. Pedimos unha auditoría integral dos semáforos, un mantemento preventivo continuo, melloras na iluminación e beirarrúas onde hoxe temos perigo. Tamén pedimos unha reorientación da mobilidade para priorizar o esencial. Non ten sentido facer carriles bici que non saen de ningunha parte e que non chegan a ningunha parte. Prioricemos o esencial. Hai que ter o mínimo e o básico solucionado antes de facer outras cousas, insistimos, sen criterio. No PP non estamos pedindo nada extraordinario, estamos pedindo que Carballo funcione e que Carballo sexa seguro, que Carballo deixe atrás a improvisación e, sobre todo, que deixe atrás dunha vez por todas a falta de mantemento do que é de todos. E quero dicilo con claridade, esta moción non é nin contra ninguén, nin contra ningún grupo político, nin contra ningún concelleiro en concreto. É unha moción a favor de Carballo, a favor de todos, pero tamén queremos que sexa unha proba de responsabilidade, porque se hoxe non apoian esta iniciativa e non fan o que nós propoñemos, ou polo menos inician un cambio de rumbo na mobilidade e na seguridade viaria de Carballo, creo que non estarían sendo responsables. E quen aspire a gobernar este concello ten que amosar que sabe identificar os problemas e propoñer solucións serias. E hoxe nós, como alternativa de goberno que somos, queremos propoñer esta moción. Hoxe temos a oportunidade de poñer por diante o interese da veciñanza fronte á ideoloxía política, de demostrar que a seguridade viaria non é un luxo, senón é unha obriga, e de deixar claro que os carballeses merecen máis e que o merecen xa, que merecen poder estar tranquilos e poder ter unha seguridade viaria que garanta evitar perigos innecesarios. Polo Partido Socialista. Ben, vamos a ver. Nós, dende o noso grupo, coincidimos plenamente en que Carballo atravesa un problema de seguridade viaria e, ademais, xa non se pode camuflar en ese sentido. Porén, para solucionar un problema, primeiro hai que diagnosticalo con honestidade e queremos que a moción do grupo do Partido Popular coxea dun excesivo partidismo nalgúns puntos, mentre o Goberno, ademais, peca de certa pasividade noutros. En todo caso, xa dicir que o que non apoia a iniciativa non é responsable
non é unha persona con responsabilidade ou non é un grupo político con responsabilidade, e tamén tirar a decir que tampouco aspira a gobernar, bueno, pois ao mellor son palabras maiores que habría que poñer en cuarentena e paradas, non? E logo é injusto achacar a totalidade dos atropelos á xestión municipal. A seguridade viaria é unha responsabilidade compartida. As normas de tráfico infrínsese a diario, existe unha responsabilidade individual da que ninguén fala ademais. Hai conductas incívicas e antirreglamentarias que non se arranxan nin con pintura, senón con autoridade. Por iso, antes de pedir máis informes, queremos que sería conveniente aumentar o control do tráfico para previr e, se é necesario, sancionar a quen confunde as nosas rúas con circuitos. Coincidimos nos puntos negros sinalados, pero a lista queda curta. Hai lugares onde o peón sente un medo real, un medo físico. Falo dos pasos de peóns da Rúa Compostela, por exemplo, á altura do número 27, ou da Rúa Verdillo, á altura do número 43, ou tamén do paso de peóns na Rúa Santa Ana. Ali os peóns fuxen. E non é por mala planificación do trazado, senón porque eses tramos convértense en pistas de aceleración para os vehículos que saen do casco urbano. Ao Goberno hai que reprocharlle que non fai falta, que non é por falta de dibuixo, senón a falta de valentía para instalar badéns ou outros elementos de calmado que este grupo xa pediu reiteradamente, por exemplo, nunha moción presentada no ano 2022 que se aprobou por todos os grupos políticos por unanimidade para pintar os pasos de peóns para as persoas con autismo e, dende o ano 2022, aínda estamos a esperar. E o mesmo sucede tamén ao inicio da Gran Vía. O xiro dende a Rúa do Sol faise a velocidades inadecuadas dada a nula visibilidade do cruce. Respecto ao mantemento, o dos semáforos é incomprensible. Un semáforo defectuoso é máis perigoso que un inexistente porque dá unha falta de confianza ou unha confianza excesiva ou unha confusión fatal. Ou funcionan ou se retiran, pero os elementos ornamentais ou defectuosos que dañan esta imaxe e dañan a imaxe de Carballo ademais. E que dicir do pintado? Esqueceronse dos pasos de peóns, pero tamén das zonas de carga-descarga, tamén dos vados permanentes, incluso é un agravio comparativo para as persoas que están pagando o seu vado que nin siquiera están marcados. Cando a pintura desaparece, o coche invade o espacio, apárcanse onde non se debe, anúlase a visibilidade e o risco multiplícase. Sobre as beirarrúas que falan vostedes que están sin luz, nós non podemos só mirar o ombrigo do centro, porque no centro, a maiores da luz, hai comercio, e os escaparates do comercio están encendidos e dan moita luz. O problema teño nos barrios. Os barrios sí que están a escuras. A seguridade debe ser cega e debe chegar a cada recuncho, a todas as zoas de paseo, non solamente no centro do casco urbano. Agora ben, nós non podemos acompañar ao Grupo Popular no seu ataque aos carriles bici. Introducir a suspensión da rede ciclista nesta moción é un rumbo ideolóxico que non achega nada á seguridade peonil. Non temos a sensación de que se abandonara todo pola bicicleta. Simplemente son carpetas diferentes. De feito, o que deberíamos pedir é máis carriles bicis que non se deteñan para poder conectar o que é a rúa, a beira da rúa e o carril bici. Que se aceleren e deixen de ser só o carriles bici. Mesturar ambas cousas é confundir a ximnasia coa magnesia. En canto a proposta de acordo, tamén queremos ser realistas. O plazo de 30 días do punto 1 é simplemente ciencia ficción administrativa. Necesitamos rigor, non titulares. No punto 2, non prioricemos onde hai máis tráfico, senón onde hai máis persoas, porque o coche xa é forte de por sí e o peón o que hai que protexer. No punto 3 e 4 deberían nacer de criterios técnicos e policiais, non dun debate político en este salón. E sobre as beirarrúas, o punto 6 ignora que Carballo ten polígonos aínda sin desenvolver, onde a solución non é tan sinxela como tirar cemento da noite para mañán, en donde, ademais, ten que desenvolvelos os propios propietarios e non pode intervir o Concello. Por suposto, non o Goberno Municipal, sería unha inxerencia nese desenvolvemento deses polígonos a desarrollar. En conclusión, apoiaremos a necesidade de actuar,
pero tamén exiximos que se faga cunha visión integral, sen dogmas contra a bicicleta, con máis control policial e, sobre todo, o incivismo, tratando os barrios tamén coa mesma dignidade que se trata o centro do casco urbano. En este caso, nos entendemos, pois non sei por qué, que os carriles bici hai algo contra a xenda 2030, non? Contra a huella de carbono, pois non o podemos compartir de ninguna maneira. Moitas gracias. Polo BNG, en este caso, o conselleiro de Mobilidade. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, como casi sempre, todos os anos chega unha moción do Partido Popular con un tono tremendista, utilizando ao mellor dous titulares, pero sin reflexionar a realidade, sin preocuparse por coñecer cal é a realidade da nosa vila. Mire, os datos cos que conta a Policía Local non apuntan a caixa en seguridade viaria. Movémonos en cifras similares de atropelos que outros concellos con poboación similar da provincia. O número de atropelos sí que é certo que sufriu un pequeno repunte, pero en ningún caso está relacionado con falta de mantemento. Se vai a analizar cada un dos casos, non ten nada que ver con que haxa un paso de peatóns borrado ou que haxa unha sinal caída. Non se aumentou tampouco o número de accidentes nin o número de atropelos en aqueles cruces onde os semáforos están apagados. Con cal esa sensación, ou esa que quere transmitir vostede, de que hai unha inseguridade vial, unha cascada de atropelos, non é certo. Ademais deses atropelos, a maior parte deles, por sorte, foron leves, entre outras cuestións, porque temos unha política moi discutida no seu día, pero que xa está afianzada de Cidade 30, onde os vehículos van máis despacio, co cal os atropellos, como digo, son de menor gravidade, aínda que sí que é certo que tivemos algúns graves. Todos eles, ou prácticamente todos eles, achacables, como decía a señora Vila, a veces a imprudencias, outras veces a despistes dos condutores. Non sempre é culpable o peón, non sempre é culpable a infraestructura, tamén hai, en algúns casos, condutas incívicas, e en outros casos, pois, despistes ou circunstancias como poden ser o deslumbramento por parte do sol, porque nese momento está cunha incidencia directa no vehículo. En canto ao mantemento da sinalización, somos coñecedores, son vostedes coñecedores que a empresa non cumpliu na totalidade coas ordes que se deron. Executouse aproximadamente un 60% do orzamento. Por eso se abriron os expedientes que se abriron. Ainda así, priorizáronse as vías que máis o precisaban, seguindo criterio de estado de conservación e uso. Uso de vehículos a motor e uso de peóns. Decía o señor Avila, non hai que pensar só no número de coches que pasan, senón tamén no número de persoas. A pesar de que non se fixo todo, o que se ordenou, actuouse na contorna do Colexio de Bergantiños, todas as rúas do contorno do Colexio de Bergantiños, o barrio do Hospital e da Granxa, a Avenida da Fábrica, a Avenida Malpica, Poniente, Perú e Luís Calvo, é dicir, aquelas rúas onde houve maior intensidade de tráfico e maior intersección entre vehículos e peatóns, zona de Rego da Balsa e Catro Portas, Praza de Galicia, unha parte da Gran Vía, certo que incompleto, é unha das cousas que incumpliu a empresa, Río Miño e Río Anllóns, Alfredo Brañas, unha parte, a Rotonda da Milagrosa. Actuouse tamén nunha zona do Colexio Fogar, pero, neste caso, tamén fixose parte da señalización viaria, pero unha das cousas que non cumpliu a empresa foi o pintado dos pasos de peóns, é unha das que quedaron pendentes. A maiores de todo iso, e xa digo, o incumplimento conlevou a suspensión, a rescisión do contrato por parte da empresa. A maior de todo iso, hai que ter en conta que agora mesmo o Concello de Carballo está a traballar nun plan de melloras de accesibilidade que se leva desenrolando desde fai varios anos. Estamos agora mesmo con unha obra que está aprobada
tiña que haberse realizado xa o ano pasado, pero a verdade é que tuvo bastantes problemas de contratación. Unha obra que ten 2 lotes. No primeiro lote actúase en 22 zonas con 34 pasos de peóns nos que se vai a mellorar tanto a accesibilidade como a señalización viaria. É a mesma actuación que se estuvo facendo en outras zonas anteriormente, como foron na Milagrosa ou no Barrio das Flores. E incluso, inicialmente, que foi cando se empezou co traballo de accesibilidade, en camiños escolares e contornas escolares. Ese lote inclúe tamén a actuación en 2 beiras rúas provisionais. Unha delas xa está executada, que é o tramo de Rúa Santa Ana, que quedara pendente da obra que executou Augas no San Martiño. E a outra está a executar agora na Rúa Pintor Luis Seoane. O lote 2 inclúe tamén melloras en 2 beiras rúas, así como en espacios públicos, e a mellora da infraestructura no tramo da Rúa Perú, á altura do centro comercial, onde se vai a executar a obra civil para poder despois instalar os pasos de peóns intelixentes para completar, porque entendemos que é unha zona onde hai moito tránsito de peóns sumado a moito tráfico de vehículos. Entón, vaise a facer agora a obra civil para despois implementar eses pasos de peóns intelixentes, igual que se fixeron en outras zonas. Todas as intervencións conlevan mellora da visibilidade do peón, porque conlevan canzorros adiantados para que sexa máis visible o peón dende os vehículos, e, como digo, lóxicamente, o repintado deses pasos. Cando falan de beiras rúas, o Concello pode actuar en aqueles terreos que son municipais. En aqueles ámbitos de desenrolo pendentes son os propietarios dos polígonos os que deben de desenrolalo. Ainda así, en estas actuacións de beiras rúas provisionais que se están a facer, estánse a facer en algunhas desas zonas, sempre cando contando coa autorización dos titulares ou facéndoas en zonas que xa son de titularidade municipal. Son cuestións moi concretas que se fan onde se cree necesario e, sobre todo, cando hai disponibilidade do terreo. Se non hai, nós non podemos actuar. En canto aos semáforos, xa se explicou en máis ocasións. É certo que hai problemas para atopar empresas que nos fagan o mantemento correcto. É unha das cousas nas que hai que mellorar, pero todos aqueles que se consideran prioritarios están xa en funcionamento. Falta únicamente o da Rúa Ponte da Pedra, á altura da Rúa Eduardo Pondal, que estamos pendentes a ver se conseguimos poñer o pulsador en funcionamento, porque é certo que é unha zona con paso de escolares, é algo moi puntual, en horas moi concretas, pero é o único que realmente nos queda. Os demais estáse a comprobar que non son necesarios, son sustituíbles e podense ir quitando. De feito, a maior parte das cidades están, dende que se calmou o tráfico, dende que se circula a 30, están a apostar por quitar os semáforos en aquelas rúas que non é necesario. Lóxicamente, hai algunhas onde son imprescindibles, pero hai outras onde non son necesarios. Nós estamos dentro das cidades que camiñan, e é algo que se fala en todos os congresos, que a verdadeira prioridade peonil chega cando desaparecen os semáforos, cando os condutores respetan as normas, cando se establece incluso un certo contacto visual entre o condutor e o peón. E a proba de que iso é así é que fai agora un ano, no pleno de xaneiro, foi cando houve a avería grande, levamos un ano con algún cruce sin que este operativo o semáforo, sin que haya ningún tipo de accidente nin incidente, e demostrando e analizando por parte de policía que ese cruce funciona moito mellor. No caso do cruce de 4 portas de Vázquez de Para con Dr. Fleming, como saben vostedes, no plan de mobilidade xa estaba prevista unha rotonda, e en canto se construya agora dentro dos proxectos de DIL que se vai a rexar a Rúa Ángel Fole, pois xa se quitarán os semáforos. Non ten sentido un semáforo onde hai rotondas.
En canto ao mantemento e mellora do alumeado público, estamos a traballar, saben vostedes que está para licitarse o novo servicio de alumeado. En ese servicio vais a incluir tamén o de mantemento da rede semafórica e o dos pasos de peóns intelixentes. Entendemos que é algo que temos que mellorar e creemos que incluindo en ese contrato de alumeado a resposta vai a ser mellor. A día de hoxe xa hai un sistema de inspección e mantemento do alumeado público que está a funcionar ben e pretendemos integrar estes dous servicios, tanto o de rede semafórica como de pasos de peóns intelixentes. En canto aos carrils bici, non sei que é o que lles pasa ao Partido Popular cos carrils bici, porque o certo é que no seu día, cando viñeron os auditores do Ciclando, destacaron que era unha das obras que financiaran, que cumplía coa finalidade para que estaba plantexada, que era unha obra que realmente unía casco urbano con Razo, con polígono, e había unha conexión entre eles. No caso da Rúa Fomento, é un carril bici que permite a continuidade entre a Avenida Fisterra e a Praza de Galicia para vehículos de mobilidade persoal e bicicletas. Favorecer os desplazamentos a pé, en bici ou en vehículo de mobilidade personal pasa por iso. Pasa por dotalos de infraestructuras seguras, accesibles, que circulen por aquelas zonas evitando zonas peligrosas ou accesibles. Os coches teñen moitas rúas en Carballo para circular. Pódese chegar a calquer punto en coche. Non sei cal é o problema de que se poida chegar a determinados puntos en bicicleta por infraestructura protexida. Eu creo que non é incompatible unha cousa coa outra. Eu simplemente dicirlles que, xa yo dixen en outro pleno, teño unha visión da mobilidade, o Partido Popular, sobre todo, anclada nos anos 80, con as redes semafóricas necesarias porque os vehículos circulaban a 50 km por hora, na que a culpa sempre do mantemento ou do peón que se metiu cando non debía. A realidade é que a maior parte das veces a culpa é do condutor do vehículo, por despistes ou polo motivo que sexa, pero os datos que constan na policía é que non é pola infraestructura. Se cada se fora pola infraestructura sería máis sinxelo a reducir o número de atropelos. Por desgracia non todo pasa por pintar un paso de peóns ou non. A realidade é que temos un pobo co tráfico calmado que conta con mellores infraestructuras para peóns e ciclistas que se poden mellorar, que hai que mellorar, porque é certo que hai zonas onde non se executou o contrato co cal a pintura é deficiente, e nos seguimos a traballar sen caer en ese populismo fácil dun post na rede social ou dun titular que di cascada de. Esa cascada de atropelos, pois hai que analizala e ver a que responde, e se é unha cascada ou simplemente sí que foi unha coincidencia de 2 atropelos no tempo, pero hai que analizar os datos ao longo de ano. Como comprenderá, nós non vamos a apoiar a moción. A maior parte das cousas que plantexa son plans que xa se están a executar, que non teñen... Dá a sensación de que non se coñece realmente o funcionamento do Concello. As zonas que hai que mellorar determínanse cun análisis tanto de policía local como de personal da oficina técnica, como achegas de veciños que, lóxicamente, manifestan cales son os problemas que teñen nas súas zonas, pero o resto, tanto o argumentario como a parte propositiva, sinceramente, non ten moito por onde collela. Polo Partido Popular. Gracias, alcalde. Está claro, señor Seoane, que hai dúas realidades en Carballo. A do goberno do BNG, dos 13 concelleiros do BNG, e a do resto dos carballeses.
porque vostede acaba de decir aquí unhas cousas que a min gustaríame que vostede lles explicase a moita xente que falo eu pola rúa todos os días. Gustaríame que lle dixera a cara cousas que acaba de decir vostede aquí a moita xente, porque basicamente o seu argumento é que temos moita sorte en Carballo. Temos moita sorte de que non pase nada máis, porque para vostedes está todo ben. Está todo ben. Non hai semáforos, pero non hai atropelos. E como non hai atropelos, xa xustificamos que non se faga, que non se asuma a responsabilidade que ten vostede como concelleiro e vostedes como grupo de goberno. Non podemos normalizar, ese é o que tratamos de decir nós, non podemos normalizar que teñamos un concello con pasos de peóns borrados e con semáforos apagados durante meses. Non se pode normalizar. Vostede di que está comprobado de que a circulación e a seguridade é máis sen semáforos. Pois manden mañán a Brigada de Obras e retiren os semáforos. Vai a mañán e retiren os semáforos. Por que non o fai? Por que leva máis de 2 anos cos semáforos a medio funcionar? E dicindo o que lles vai a vostedes, que é toda esa propaganda de que, oiga, pois sin semáforos está mellor. Eu non sei que fan o resto das cidades poñendo semáforos, porque o señor Seoane e o BNG de Carballo ten a fórmula. Non fan falta semáforos. Entón, eu xa quero ver mañán a Brigada de Obras retirando os semáforos que vostede di que sobran, porque cando non os retira, se realmente pensa que os ten que retirar, está xerando unha falsa seguridade a quen vai a cruzar. E iso non mo pode discutir, porque iso é así. Retíreos mañán, pódeno facer, mañán mesmo, pero non diga que non son necesarios e os manteña aí, porque están dando unha falsa sensación de seguridade aos peóns. E o de cascada de atropelos non o di o Partido Popular, vai á hemeroteca e aí o pon a prensa. Non o di o Partido Popular, non o digo eu. Eu recollo o que di a prensa. Entón, pídalle explicacións aos periodistas, entón. Que para outras cousas ven que se mobilizan para que os periodistas escriban a favor do goberno. Vostede soluciona todo con un expediente á empresa, que a empresa non cumpre, está ben así, non temos as pezas dos semáforos, entón xustificámolo con que non fan falta os semáforos. Eu non sei que farían na Ronda de Nella ou na Ronda de Outeiro na Coruña se tuveran unha empresa que non lle suministra as pezas. É que non o entendo, de verdad. Carballo é especial, veñen as pezas de Alemania. Vostedes están actuando? Claro que están actuando, están facendo cousas, están maquillando, que é o que fan, maquillar. Pero o que está claro, o que nós estamos poñendo aquí encima da mesa, é que é totalmente insuficiente o que fan para garantir a seguridade viaria en Carballo. A culpa é da empresa que non é capaz, que non cumpre e non pinta. En canto á iluminación, hai que mellorar o contrato. Benvidos a decir que a iluminación en Carballo. É que o problema non é a conduta incívica de un conductor. O problema é que un día como hoxe non se ve cando o peón vai a cruzar, é que non se ve. Aí é onde digo eu que hai dúas realidades, doulle razón. Hai dúas realidades. A súa, que non ve o que vemos todos os demais, ou non quere ver, porque ten medo de que haxa que poñerse a mans á obra para poder solucionar as súas eivas. Porque levan 23 anos gobernando, insisto. Se tiñan tan claro dos semáforos, por que non nos quitaron xa ao principio da legislatura? Porque levan sin funcionar xa desde antes das eleccións anteriores. Sí, o semáforo da calle Barcelona estivo 2 anos. Acendíase unhas semanas, volvíase a apagar. Home, é que ve como hai dúas realidades. A realidade do BNG de Carballo e a realidade do resto dos carballeses. Aí é onde teñen vostedes o seu problema. É onde, non vostedes, o problema temos os carballeses, porque vostedes viven nunha burbuxa. E vostedes creen que todo fan ben, cero autocrítica, e non vale eso xa. Xa non vale. Porque teñen aquí unha oposición que lles quere transmitir que hai outro xeito de facer as cousas en Carballo. E xa está ben de escudarse en excusas de mal pagador.
Falan das condutas incívicas dos condutores. Falan da falta de permisos dos propietarios das fincas. Son excusas que non sirven, señor Seoane. Non sirven. Fáganlle as aceras á vila de Negreira. Eu paso todos os días por ali, a primeira hora da mañán, e caime a alma aos pés ver os rapaces andando a ras da carretera, con 50 centímetros de paso de acceso. Vostede non vai por ali? Como concelleiro de mobilidade e de urbanismo, non vai por ali? Pois debería de ir, Debería de ir. Vaya por ali, ás 9 da mañán, póñase ali, ou ás 8:30, agora no inverno, e vexa como teñen que pasear, como teñen que vir os rapaces aos institutos e aos colexios, e como van os usuarios da zona deportiva. E isto non é demagoxia, Non é demagoxia, é a realidade de Carballo. A outra realidade é que vostedes non queren ver. As beirarrúas provisionais de Santa Ana pedímolas nós, aquí en pleno. No Partido Popular pedimos ao seu anterior alcalde. Fai xa tempo, Porque xa se sabía que se iba a facer unha obra de calado na zona do San Martiño. Señor portavoz do Partido Popular, non é por limitar o tempo, pero eu creo que hai que ir controlando a tenor do regulamento, que somos moi flexibles, e creo que é conveniente que todos e todas controlemos polo menos a parte de réplica os tempos. A pesar de que na primeira exposición sí que máis ou menos se respetaron, agradecería que todos e todas respetáramos un pouco os tempos de réplica, que agora constan no regulamento. Xa remato, alcalde. Insisto, basicamente o que nos acaban de decir é que houve sorte. Quero aclarar, antes de rematar, o tema dos carrís bici, porque a señora Vila di que nós temos unha guerra contra os carrís bici, e o señor Seoane tamén o acaba de decir. En absoluto. En absoluto. Nós o que non entendemos, e o que é difícil de entender, son esos carriles bici inconexos. Un carril bici que sae de ningunha parte e vai a ningunha parte non ten sentido, señor Seoane. Non ten sentido. E gustaríame que llo explicara aos carballeses cal é o sentido de facer carrís bicis inconexos. Evidentemente, cando hai unha rede de carriles bici, evidentemente, nós non estamos en contra de que se fomente a mobilidade de ciclistas. Evidentemente, pero o que estamos en contra é de que non temos as seguridades básicas cubertas e estamos facendo outro tipo de actuacións que nos levan moitos centos de miles de euros que non nos dan a solución. O que está claro é que vostedes están eludindo unha vez máis a súa responsabilidade. Sempre nos achacan que non coñecemos a realidade do Concello. Señor Lorenzo, eu non quero ser pesado, pero está ocupando vostede moitísimo máis tempo na réplica que na defensa da súa moción. E insisto, partindo da flexibilidade que creo que é patente en todo momento. Por favor, vai rematando. Quédome co das dúas realidades, evidentemente, que nós demandamos accións reais e solucións aos problemas reais. Se vostedes siguen desistindo da súa responsabilidade, non queren facer planificación, mantemento e ter un Carballo seguro, pois alá vostedes, e nós xa advertimos, e non será por non haber advertido, de cal é a situación real de Carballo. Gracias pola flexibilidade. Non é cuestión solamente de flexibilidade, que saben vostedes perfectamente que neste Concello, a pesar de que agora contamos cun regulamento que estipula uns tempos de intervención, somos flexibles porque entendemos que todos os grupos deben expresar e defender os seus posicionamentos. Pero o que sí pido encarecidamente, e que me parece ademais lóxico, é que se hai uns tempos establecidos para a defensa da moción e uns tempos de réplica, o que non é normal é que os tempos de réplica sean tan excesivamente, tan obviamente superiores que os da exposición. Simplemente iso por un funcionamento normal, acorde ao regulamento aprobado polos grupos, por menos por parte dos grupos deste Concello. Polo Partido Socialista? Si, ben, a ver, o noso grupo non entende moi ben conforme está montada esta moción, pero non me cabe ningunha dúda que o señor Lorenzo, en parte do que acaba de dicir, ou por non dicir en casi todo, ten toda a razón. E nós así o temos que manifestar. Porque é verdad que fai máis dun ano que a empresa
que tiña que pintar que dá problemas. Se dá problemas ou non cumple, había que atallar e poñerse xa a traballar. Ter máis dun ano uns semáforos, neste caso, na Vázquez de Parga, ca esquina de Rúa Lagarto, ca Valle Inclán, dá unha sensación falsa de seguridade, sobre todo para a xente que cruza, que non é admisible. Se xa teñen a filosofía, eu non vou a discutir a súa filosofía de mobilidade neste Concello. Agora, se xa teñen unha filosofía en donde defenden que cantos menos semáforos millor, xa tiñan que estar sacaos dai. Que empresa? Pois a que sea, habría que tela contratada. Cando falamos de iluminación nos pasos de peóns, quero recordarlle que se os gravamos é lamentable e vergonzoso en comparación cos concellos que están ao noso redor. Podemos falar de Vimianzo ou incluso podemos falar de Laracha e ora se me apura xa hasta de Coristanco, porque iluminan cando xa o peón pasou. E remítome á Rúa Luís Calvo, por exemplo. A maneira en que está o firme, cada berlina e todo, a Rúa Luís Calvo, sobre todo na marxe dereita, antes de pasar po cruce do Pazo da Cultura, é lamentable. O non poder poñer semáforos nas rotondas, remítome a Rúa Ponte, que é o atasco máis grande, bloqueo máis grande que ten este Concello. Decidiuse cortar o tráfico na Rúa Fomento, co cal vostede di que todo o mundo chega á súa casa en coche, é verdad, pero a xente do centro complicarnos a vida de mala maneira, porque facemos unha C. Pero que pasa ca C? A C, nin siquiera para ir para lá, está ben sinalizada. A sinalización vertical tamén é confusa. Entón, se vostede fala con a persoa deste Concello que vive no casco urbano, que vai a pé ou utiliza coche, non hai ningún problema. Se vostede fala con a persoa que nunca pisou Carballo, polo de pronto toréase. E logo xa sabrá para onde vai, porque nin o GPS. E se non, eu desafío a que o poña. Co cal, é verdad que é moi mellorable? Sí. Fa un carril bici na Rúa Fomento? Sí. Que vai a enlazar ca Avenida Finisterre esta nova obra que se vai a facer? Pareceme perfecto. Discrepo co señor Lorenzo, en donde é verdad que hai carriles bici que están a cachos, pero precisamente hai que facer máis para poder enlazalos e conectaos. Agora ben, vai a conectar ca Plaza de Galicia? Señor Xoane, é daquelos que vivimos no centro que nos vai anular a salida da calle Barcelona, pa onde? Pa onde vamos? Pa onde? Usted dígame pa onde vamos e xa está. Se eu teño que cruzar Carballo enteiro hasta a Avenida Ponte da Pedra para vir para a Rúa Puente, pois usted dígamo, e eu son fieira e obediente, e vou a 30. Vale? Métome por donde me diga. Pero non será que esta voceira non percorre este Concello. E dígolle máis, creo que conozco estas chinchetas que ten polo suelo. E a verdad que hai algunha rúa, e ademais rúas troncales, con a cantidad de tráfico impresionante, que se lles complica a vida. E, por favor, as persoas que teñen vados, non fai moito, na Rúa Ponte tuveron que poñer un pivote, porque a carga e descarga cabe plaza e media de vehículo unha furgoneta, e a xente pensaba que era todo carga e descarga. E había un vado. Por qué? Porque non estaba suficientemente sinalizado, que, por certo, foi un acierto poñer o pivote, xa yo digo. Polo de pronto aforroulle moitos cartos aos despistados que eran sancionados e levaban o coche. A grúa non o levaba porque tampouco temos servicio de grúa. Claro, é que tampouco, a ver, apárcanos un coche diante do vado, e sancionano, pero non nos retiran. E daquela? Entonces, eu creo que é un momento de sentarse a reflexionar, poden ter as reunións que queiran para ver a filosofía. Eu respeto a filosofía que vostedes teñen, a visión que teñen de menos semáforos, máis peóns, máis carriles bici. Claro que a respeto, como non a vou a respetar? Menos huella de carbono, etcétera, etcétera. Perdone, señora... Termino. Pero, claro, delle unha volta, porque para chegar a eso, agora mesmo estamos, vamos a poñer un punto por debajo del regular. Gracias. Insisto, no tema dos tempos, e partindo absolutamente da flexibilidade que nos caracteriza, que sempre caracterizou o debir deste pleno, desta corporación. Necesitamos que nós mesmos interioricemos que as réplicas non poden ser maiores que o tempo destinado á primeira exposición, á primeira rolda, porque senón isto, o regulamento non se estaría a cumplir e creo que se aprobou para cumplir. Por parte do BNG. Ben, primeiro dicirlle ao señor Lorenzo que é certo que debe de haber dúas realidades. Unha é a do PP
que trae continuamente mocións falando de inseguridade viaria, outras veces de inseguridade cidadá. Eu remito-me ao que lle dixen ao inicio da miña exposición. Os datos din o contrario. Os datos din o contrario. Non hai accidentes ou non hai demasiados accidentes en Carballo. Houbo atropelos e houbo máis dos que nos gustaría, porque gustaríanos que houbera cero. Pero se analiza cada un deses atropelos. Non teñen nada que ver co que vostede trouxe hoxe aquí. Nada que ver. Nada, absolutamente nada que ver. Co cal, pode vir aquí a dicir que houve unha cascada de atropelos, que saliu na prensa e tal. Vale, moi ben, pero non é a realidade. Non o é. Vai un día á Policía Local de Carballo, entre, fale co xefe de policía, dígalle que lle explique cales son eses datos, que accidentes houve, se cree que hai un problema, e desmonte, de alguma maneira, esa idea negativa que ten sempre deste Concello. Cando di que o eixe central da miña exposición é que houve sorte, é que non me escoitou. Díxenlle que Carballo tiña o tráfico calmado. O feito de ter o tráfico calmado conleva maior seguridade viaria. Maior seguridade viaria a base de que os coches vayan máis despacio, de que se respeta a sinalización. Por certo, creo que vostede sacou o permiso de circulación. Sabe que cando un semáforo está apagado, hai sinalización vertical e horizontal que indica que é o que debe de facer o conductor. Un semáforo apagado é un semáforo apagado, hai unha sinal de paso de peatóns ao lado. O vehículo ten que parar. Xa se lle dixo que no novo contrato de alumeado, que non é que se estea a mellorar, é que hai que licitalo de novo, incluínse unha serie de melloras, como é o tema do mantemento da rede semafórica. Aí será cando se quiten os semáforos que non son necesarios. E renovaránse e actualizaránse os que se consideran necesarios. En canto a carrís bici inconexo, xa me dirá cales son os inconexos. O plan Ciclando Carballo, se algo tiña, era a conectividade dos carriles que había antes inconexos. Señora Vila, o de Rúa Fomento remata onde está agora, ata a Rúa Barcelona. Eu o que digo é que permite que os ciclistas e os patinetes que veñen pola avenida de Fisterra, en vez de ter que desviarse a zona con máis tráfico, como é a Perú ou Luís Calvo, ou ir todo pola Milagrosa, subir a costa e dar a volta, o que lle fai é facilitarlle o chegar á Praza de Galicia. O que é o tramo de Rúa Barcelona cara a Praza de Galicia, o tráfico mantense como está. Co cal non lle vai a supor nin a vostede nin a ningún usuario. De feito, por eso se deixou aí, porque permite esa facilidade para o retorno dos ciclistas e dos patinetes e, ao mesmo tempo, convivencia co tráfico, que, como digo, hai moitas rúas en Carballo para coches e a intención é que se poida chegar a calquer punto. Non sempre porque ten que ser o camiño directo, esa é outra cuestión, pero pódese chegar a calquer punto. Xa digo, cando fala vostede que nós estamos nunha burbuxa, é certo, pode ser. Nós estamos na burbuxa da Vila de Carballo, o que nos preocupa é a Vila de Carballo. Falamos cos veciños de Carballo, analizamos os problemas. Pasa vostede todos os días pola Vila de Negreira, vale, eu tamén. Xa se está agora mesmo dentro do plan da cidade deportiva, xa se inclúe dentro das expropiacións e dentro do futuro proxecto que se fará a urbanización do tramo de Vila de Negreira a carón da propia cidade deportiva. Pero cando teñamos os terreos, señor Lorenzo. Non son excusas. Se quere, vai a un día, pase polos servizos de secretaría, de contratación, e explicaránlle cal é o procedimento. Para nós era moi sinxelo facer proxectos de ver as ruas provisionais. Pero para poder facer os proxectos, para leválos a cabo, que sea unha realidade, temos que ter o terreo ou a autorización. Senón, podémoslo poñer nun proxecto, e nada máis. Pouco máis que dicille, xa lle digo, constate os datos, deixese de traer mocións alarmistas,
porque aínda que temos moito que mellorar en mantemento, xa lle dixen, só se executou o 60%, un pouco máis do 60%, obviamente hai casi un 40% que non se fixo, o certo é que fíxose bastante, actuouse sobre todo en zonas que se consideraban moi necesarias porque é por onde empezou a empresa a traballar, deixou de traballar sobre todo a partir de mediados de ano, hasta aí foi mal e asastro, pero de mediados de ano para diante foi cando deixou. E de todos xeitos, como estamos a ver que hai problemas, e o que nos transmiten o sector é que hai problemas, en canto a empresas de pintado e demais, estás a configurar o servicio para que dende a Brigada de Obras, agora que incorporou o persoal, se poida levar a cabo ese mantemento por ser un pouco máis dinámico e é posible agora iso, co incremento de prazas. Entón, en canto pare de chover, obviamente, non me dirá que é unha excusa que chove para que non pintemos, en canto pare de chover, pois comezarase co pintado. E si, claro, empezarase polos pasos de peatóns, pero que iso xa estaba claro, non fai falta aprobar en unha moción que temos que facer un plan urxente de repintado de paso de peóns, e sabemos cales son, ademais. Sabemos cales son os que hai que pintar, sin falta de facer un plan, porque son evidentes. Entón, xa digo, menos visión negativa da nosa vila e máis seguir un pouco por aí adiante tamén. Para o dos semáforos, se quere, hai un artigo de Marius Navazo que se chama Semáforos para quién, semáforos para qué, que xa ten os seus anos, que é moi interesante como mínimo para entender de que vai a mobilidade do siglo XXI. Moitas grazas. Eu creo que é verdade que dar unha imaxe tan negativa moitas veces o que fai é contraproducente, porque sobre todo porque para dar algo unha imaxe tan negativa tense que sustentar en datos. Eu creo que aquí deixase claro que os datos que hai de sinistralidade en Carballo non difiren moito dos que existen noutras vilas do tamaño de Carballo. Desde logo, os atropelos, que eu creo que hai que tender sempre a cero, e de aí as políticas de mobilidade deste Concello, a favorecer sempre ao peón, favorecer que o tránsito sea seguro sempre, o que amosan os atropelos que aconteceron aquí é precisamente que non están en ningún caso relacionados con falta de visibilidade ou falta de mantemento ou sonalización. E tampouco se incrementaron o número de accidentes nin atropelos naqueles cruces nos que os semáforos están apagados. Por lo tanto, eu creo que está claro que é necesario sempre mellorar. Eu creo que é unha responsabilidade de quen goberna. Creo que se están dando pasos seguros nese sentido, coa licitación, por exemplo, e a inclusión do tema dos semáforos, mantemento dos semáforos na nova licitación da iluminación. Pero, insisto, eu creo que tamén hai que ter en conta moitas veces que cando ven xente de fora, eu tamén falo con xente que ven a Carballo, o que di é que dá gusto poder andar por Carballo porque tes onde aparcar, ademais hai zonas nas que podes desplazar, unha vez que deixas o coche podes desplazarte nun tempo relativamente prudencial a calquer sitio, e iso é bo, eu creo que para todos e para todas. A partir de aí, os datos, como digo, están aí e, polo tanto, por sorte vivimos nun pobo que, a pesar que é case unha cidade, pero ainda non é, e permítenos facer unha análise casuística, é dicir, caso por caso, de cada suceso que acontece. E, insisto, iso non vai acorde con esa visión tan catastrofista que se plantexa nesta moción. Eu creo que iso justifica precisamente o voto en contra do BNG. Pasamos, polo tanto, á votación. Entendo que abstención do Partido Socialista, voto en contra dos 12 membros do BNG e, neste caso, por tanto, non se aproba a moción do Partido Popular que aparece no punto número 5. Pasamos agora a resolucións da Alcaldía, as ditadas entre o día 22 de 12 do ano 2025, número 3.971, e o día 30 de 12 de 2025, número 4.067. E desde o día 2 de xaneiro do ano 2026,
número 1 e o día 20 de xaneiro do ano 2026, número 145. Acordos, punto número 7, acordos da Xunta de Goberno Local, actas da Xunta de Goberno Local do 15 de decembro de 2025 e 29 de decembro de 2025. Non habendo nin rogos nin preguntas, salvo que se formulen en voce, damos por finalizada a sesión. Moitísimas grazas e boas noites. Tenemos tempo de decirlo. Pensei que íbamos a acabar máis tarde. Pensei que se iba a liar. Pensei que acabamos antes, a menos cuarto. No, porque eu non contaba que nas réplicas... Joder, que fala máis nas réplicas que... Falaba máis nas réplicas, claro, pero fala máis nas réplicas que no resto. Bueno, venga Marina, gracias.